A Universidade de Vigo traballa na reorganización do campus de Pontevedra. Un dos primeiros retos que ten sobre a mesa é atopar unha localización definitiva para o grao de deseño que actualmente se imparte no edificio da Xunta en Benito Corval. Entre as posibilidades está a construción dun novo edificio na parcela de Tafisa que cedería ao Concello de Pontevedra. É unha das posibilidades que están abertas. Inicialmente nos levábamos no noso programa de goberno efectivamente a construción dun edificio modular que nos serviría para en Tafisa ubicar a Facultade de Deseño e tamén a Facultade de Dirección e Xestión Pública, ¿no? Pero hai máis posibilidades en riba da mesa. Pero o traballo de Reigosa e o seu equipo vai máis aló do grao de deseño. Un dos seus obxectivos é plantexar un campus en Pontevedra para os vindeiros 20 anos. Eu espero que acertemos, ¿no? Porque acertar vai a significar que o campus sexa sostible, que sexa un campus potente como xa o é, pero que ademais no momento no que haxa poucos alumnos en Galicia, pois esa siga a ser un campus que atraiga talento de outras partes do mundo. Sobre o uso universitario do Hospital Provincial, o reitor recoñeceu que sería unha localización ideal para a nova Facultade de Enfermaría e para reorganizar fisioterapia. A universidade estaría disposta a agardar a todo 2026, data na que o edificio quedaría libre tras o remate das obras do Gran Montecelo. E hai outras cuestións que ahora mesmo están tamén postas en riba da mesa, como a construción dunha residencia de estudantes. Bueno, son moitas cousas e, como digo, o ideal é que, aínda que teñamos que pasar apreturas durante un certo tempo, que planifiquemos o futuro do campus de Pontevedra para no 40 ou para o no 50, ¿no? Que teñamos moi claro que acertamos, que non estamos facendo obra que despois non sirva para nada e que ao mesmo tempo teñamos esa sostibilidade, ¿no? Que o campus siga a ser igual de atractivo. En canto a esta nova Facultade de Enfermaría terá docencia única e estará presente nos 3 campus Pontevedra, Vigo e Ourense.